e gracias por vir. Para non quitarlle tempo ao noso orador desta tarde, eu vou ir facendo unha pequena introdución e unha pequena presentación da persona que nos acompaña hoxe. Seguimos desenterrando o pasado. En este percorrido pola arqueoloxía de Lugo vamos a retrotraernos a 1986. Unha data que o anterior conferenciante, Felipe Arias, calificaba de cabalística por aquilo do que significou para a arqueoloxía de Lugo. E, sin duda, foi un punto e aparte, porque, a partir dese ano, as cousas, evidentemente, cambiaron e moito. Foi un cambio significativo, non só para a historia para a arqueoloxía de Lugo, senón tamén para a cidade, porque mudaron moitas cousas a partir desa data, como se pode comprobar hoxe en día. Ben, para falarnos hoxe deste tema, entrar xa un poquinho máis en profundidade, eu teño a gran satisfacción de poder contar e presentarvos o profesor Antonio Rodríguez Colmenero. Na actualidade, profesor e investigador ad honorem vitalicio da Universidade de Santiago de Compostela, na que foi, hasta fai pouquiño, catedrático de Historia Antigua e despois profesor emérito, durante 7 anos, hasta a súa data de xubilación. Anteriormente foi profesor nas universidades de Valladolid, Deusto, Alicante e Oviedo, antes de trasladarse á Universidade de Santiago. Ademais, é académico numerario da Real Academia Galega de Belas Artes, académico correspondente das Reales Academias Española de Historia Portuguesa e outros tantos títulos que non vamos a poñer aquí a mencionar. Desde logo, o seu reconocido prestixio, tanto nacional como internacional, está avalado por as múltiples publicacións e participacións en simposios, congresos, tanto en Galicia como na España e en Europa. É tamén unha persona que se vinculou moito ao tema dos congresos, particularmente, gracias a él, se puderon organizar unha serie de congresos, concretamente os únicos que se levamos feitos en Lugo en relación a arqueoloxía, como foi no ano 96, as orixes da cidade no noreste hispánico en Lugo, como digo, e no ano, non recordo ben se foi no ano 95, as murallas romanas no occidente do Imperio Lucus Augusto como paradigma. A parte de outros simposios e congresos nos cuales tuvo tamén a honra de participar e algúns deles coordinar e dirixir. Desde o punto de vista arqueolóxico, desde logo, é unha persona que está tamén avalada por os seus múltiples traballos en excavacións, tanto no ámbito galego, concretamente, a súa persona está vinculada desde toda a vida ás excavacións arqueolóxicas no campamento romano de Acus Quercuernis, en Baños de Bande, na provincia de Ourense, e o Castro da Saceda, xustamente no concello de Cualedro. Dous xacementos os cales non só el, senón a xente que tuvemos a sorte de traballar con el, foron unha gran escola de formación. A parte deso, tamén fixo excavacións en outros xacementos de Galicia e no norte de Portugal, concretamente en Chaves e en Braga. Bueno, tamén se distingue por ser director do Grupo Arqueolóxico Larouco, fundador da revista do mesmo nome, a máis de vicepresidente da Fundación Acus Quercuernis. Bueno, non vamos a entrar a detallar as súas múltiples aportacións á bibliografía. Eu que quixera, a parte dos moitos honores e haberes que ten no seu currículum, hoxe quixera distinguir un máis que evidentemente non recolle no currículum, pero para min ten unha significación importante, que é a de mestre. Porque Antonio Rodríguez Colmenero foi, ante todo, un mestre para aqueles alumnos e discípulos que tuvemos a sorte de traballar con él e que permitiron-nos formar e cumprir un sono que, en moitos casos, como no meu caso particular, era un sono xa da infancia, que era convertirnos en arqueólogos. E el deu-nos a oportunidade de poder traballar a súa beira e transmitirnos todo aquel saber, que é moito, para completar a nosa formación e poder hoxe ser o que somos, de alguma maneira, se somos algo. Pero non só nos transmitiu o seu saber, sino tamén nos transmitiu unha serie de valores, como foi o de afrontar os retos. Porque un reto importante foi a súa presencia, ou a nosa presencia, en 1986 en Lugo. Desde logo, eu lembro perfectamente esa data, porque daquela
estábamos a traballar, creo recordar, en Aquis, na primavera do ano 86, en Chaves, e cando el nos plantexou o grupo do que estábamos integrados e traballando nesa excavación, a posibilidade de vir a excavar en Lugo, claro, a todos nos entrou un medo no corpo porque era un reto importante. Nós que tiñamos unha formación básica, académica e profesional, como dicía, traballando nestes xacementos, empezamos a traballar de alguna maneira con pico e pala antes de ganarnos o paletín, pero realmente o caso de Lugo era algo que se escapaba un pouco das posibilidades que daquela se nos planteaban, porque era unha excavación sobre todo en ámbito urbano, co cual era algo totalmente novedoso. Eu tuve a suerte de, no inverno do 85, concretamente no mes de decembro, facer unha viaxe a Lugo e coincidín naquela co equipo de arqueólogos que daquel momento estaba a realizar as primeiras catas arqueolóxicas nas famosas prazas que depois se convirtiron en aparcamentos soterráns. Bueno, quero tamén aproveitar este momento para lembrar estes arqueólogos que de alguna forma foron os que abriron o melón da arqueoloxía en Lugo. Concretamente foi o caso de Xulio Carballo e todo o seu equipo, Roberto Pena, Eusebio Rei, que tuveron a valentía naquele momento de afrontar ese reto como foi o de iniciar as primeiras catas arqueolóxicas na cidade. Como digo, tuve a oportunidade de ver o traballo que estaba naquele momento facendo e, por unha parte, sentía envexa, porque, evidentemente, era algo novedoso, excavar en ámbito urbano, os resultados das excavacións urbanas, evidentemente, teñen que ver con a excavación en campo aberto, a forma e os resultados, porque estábamos ante o resto dunha cidade romana. Pero ao mesmo tempo, decía eu, pensaba para min, menudo follón teñen aquí, porque daquela xa había algo de polémica ao respecto, xa se había empezado a falar un pouco do tema, e realmente era un pouco abarallante, non? Por iso que cando Antonio nos planteou todo o equipo o vir a excavar a Lugo, pois claro, naquele momento dixemos, oi, onde nos vamos a meter? Pero el, unha cousa que si ten, que demostrou ao longo da súa longa carreira, é a determinación. E foi determinación o que nos transmitiu a todos para poder, nese ano, coller o pico, a pala e o sombreiro e desplazarnos a Lugo, e realmente foi unha gran sorte, porque, gracias a eso, aquelas persoas que hoxe traballamos en Lugo e temos a sorte de dedicarnos á arqueoloxía, pois tuvemos unha gran escola de formación. Eu que son de planes vellos anteriores, onde ainda non había os másters, ou non era obrigatorio realizar másters, desde logo Lugo foi todo un máster. Porque en pouco máis de 3 ou 4 meses tuvemos que afrontar 3 excavacións de gran volumen, como foron as das prazas arqueolóxicas, e todo o que veo a continuación, que foron os primeiros inmobles, os primeiros solares, etc., etc. Por iso, personalmente, eu estou moi agradecido ao profesor Colmenero por daquela haber contado comigo, por haberme dado esa oportunidade de haber participado neste gran proxecto, porque foi un reto non só profesional, senón tamén personal. Gracias a eso, hoxe, fixen a miña vida aquí, síntome un lucese máis, e, desde logo, desde o punto de vista do que foi a arqueoloxía, para nós foi todo un descubrimento. Bueno, non os quero entreter máis, para falar de todos estes acontecementos, de todo aquilo do que pasou naquelas datas, cedo a palabra ao profesor Colmenero para que nos transmita o seu coñecemento ao respecto. Moitas gracias, Enrique. Desde logo, Algarve, xa sei que me queres mal e por iso dices cousas, tuvemos que labrar xuntos, pero realmente eu tamén estou orgulloso de vos porque fomos sempre un equipo unido que traballou, que realmente tuvo dificultades ás veces, pero que deixa no surco sementado pois algo que non é vulgar no eido da arqueoloxía. E diso realmente queremos falar en este momento. Ben, queridos ointes,
Como decimos na miña aldea, e noutras tamén, ás veces comenzase de risas e remátase de veras. É o que lle aconteceu a quen lles fala hai xa 32 anos. Daquela, e ademais de coñecer o nome de 4 provincias galegas, entre elas a de Lugo, pouquiña cousa podía contar da súa capital, pois somente a conocía de referencia e a través da bibliografía relacionada coa muralla ou cos corpora epigráficos romanos da provincia. De feito, só visitar esta cidade unha vez de volta a Oviedo dun congreso celebrado en Santiago en 1982. Por iso, sorprendeu-me ata certo punto que un día dos iniciais do mes de xuño de 1986 me chamaran de Santiago do Servicio de Arqueoloxía da Xunta de Galicia a través de Xosé María Bello, concretamente, para informarme do que estaba a acontecer en Lugo relacionado cuns aparcamentos subterráneos proxectados para 3 das prazas públicas da cidade, adxudicados xa a unha das empresas licitantes que obriga, non sei se decir preceptiva, da pertencente excavación arqueolóxica, iniciada xa e repentinamente interrumpida sen tras a renuncia do equipo que se comprometera poder atopar outro novo que fora quen de encargarse de tarefa tan problemática. Tratábase, segundo me iba informando, de solucionar un problema no que estaban implicadas unha serie de persoas e institucións sen posibilidade de voltar atrás a aquela altura dos acontecementos. De entrada, rexeitei a proposta, en primeiro lugar, porque era un traballo que xa outros iniciaran para abandonado aos poucos días, e, por outra banda, manifestei babello que para o verán daquel ano xa tiña faena dabondo para min e para o grupo de xovens arqueólogos que comigo traballaban. Algúns deles, alumnos, centrada na excavación arqueolóxica de 3 xacimentos. O campamento romano de Aquiscuercuenis, Van de Ourense, non facía máis de 3 anos identificado como tal, tras media dúcia de campañas arqueolóxicas previa no seu interior. Excavación asemade no Castro da Saceda, tamén na provincia de Ourense, a beira da miña casa, daquela cogallo de aproveitar as subvencións do INEM en colaboración co Concello de Cualedro e, por se fora pouco, excavación na cidade de Chaves, na que o ano anterior, e a parte das catas efectuadas en diferentes lugares do casco histórico da cidade, descubriramos nada menos que o encoro romano da Boveleira, do que partía a canle dun acueducto aínda detectable a tramos, percorrendo os 3 kilómetros que o separaban da cidade. E obtida a autorización das autoridades portuguesas de patrimonio, pois xa contábamos coa financiación da Cámara Municipal da cidade, pretendíamos acometer a intervención arqueolóxica no outono daquel mesmo ano. Xosé María Bello comprendeu as miñas razóns, pero aínda así rogoume ata convencerme que viñera a dar unha volta por Lugo e desta maneira comprender a magnitude do problema. E se, pese a todo, non quixese encargarme do paquete completo das excavacións iniciadas na cidade, efectuase polo menos a do pouco que restaba dunhas ruínas romanas da Praza da Constitución, onde terían sido destruídos numerosos enterramentos dunha gran necrópole que, anos despois, confirmaríase en solares lindeiros co hoxendía desaparecido restaurante Sevilla. En fin, acabei por aceptar ben que de mala gana viaxar ata Lugo para observar presencialmente feitos e desfeitos e aportar as miñas observacións persoais no que pudese axudar. E foi así como unha tardiña do mes de xuño daquel 1986 recorrín só o traxecto que me diantro vía de Lugo. Fun ben recibido tanto polos responsables da Consellería de Cultura e delegado provincial da mesma
como polo señor alcalde da cidade daquela, don Vicente Quiroga. Leváronme ao día seguinte a visitar a panorámica urbana das prazas, a da Constitución lamentablemente vaciada xa, agás no que respecta ao resto aludido, a do Ferrol arrasada aparentemente ao menos tras a extirpación dos célebres árbores conhecidos como paulonios, xantados sobre un escenario urbán do que, según me informaron, dixera o arqueólogo italiano Mirabella Roberti, chamado a Lugo, non sei por quen, para dar a súa opinión, que xa non quedaba nada a escavar ou, se quedara, que non merecía a pena exhumalo. E, finalmente, a de San Domingos, na que eran xa visualizáveis 2 ou 3 catas somente iniciadas. Por outra banda, a empresa concesionaria do proxecto dos aparcadoiros subterráneos, dragados e construcciones, achábase obrando a estas alturas no que podía, ás veces, no que non podía facer. De calquera xeito, as consecuencias de non execución voltaríanse demoedoras para as partes implicadas. Comprendín, por tanto, que xa non era hora de volver atrás, tanto máis canto que chegue a detectar que existía un peligro máis ou menos inminente de destrucción de restos. E rematei por concluir que, atendendo á premura de execución que a obra estaba exixindo, serían imprescindibles polo menos 3 meses de excavación e con bo tempo, estábamos en xunio, para poder efectuar a exhumación das superficies que se ofertaban co emprego dun elemental rigor metodolóxico. Por outra banda, é de aceptar o compromiso deberían imprescindibles polo menos 2 equipos de arqueólogos, ademais de outros técnicos, así como a mão de obra proporcionada a envergadura dos 2 frentes de actuación, un para cada praza. Que facer? En primeiro lugar, chamar a colegas da terra, e preferentemente da cidade, que puderan compartir conmigo a responsabilidade da intervención, dividindo os traballos en 2 áreas correspondentes ás prazas de Santo Domingo e a do Ferrol. E con tal motivo considerei obvio contactar por teléfono con Felipe Arias, primeiro, para escoitar a súa versión dos feitos que estaban a acontecer e logo, caso de eu aceptar a miña parte de responsabilidade, compartila a ambos, a partes iguais, un en cada praza, do Ferrol ou San Domingo, xa que logo, na da Constitución, pouco restaba que aproveitar. Informoume Felipe, amablemente, sobre o no do problema existente, pero de seguida rexeitou a miña proposta debido a razóns que considerei legítimas, polo que deixei de insistir, ficando só ante o peligro como nas novelas do oeste. Dado o extremo ao que se chegou, dubidei seriamente entre fuxir ou consultar os meus colaboradores, acaban de decir, habituais, que facer. Houbo diversidade de pareceres, pero o que teño aquí ao lado decía que non, outros como Paco Herbes decían que sí, e finalmente prevaleceu o sí sobre o non. E tras o predominio, sí, concordamos entre todos unha serie de condicións irrenunciables cara aos promotores e executores dos aparcamentos. Primeira, excavación en área, porque había todas as hipótesis posibles, senón, ímonos, excavación en área e completa en ambas as 2 prazas planificadas sobre cuadrículas de 20 por 10 metros. Tratamento diferenciado de niveis e dentro dele referenciación detallada das ubicacións dos achádegos, tanto topográfica como gráfica e fotográfica, según era xa cotián dentro do noso grupo de indefacción lustro. Tratábase do método alemán que eu tive a ocasión de comprobar e asimilar nos veráns de 1980 e 1981, a beira dos colegas Dieter Plan e Helmut Ries, director e subdirector
do holandés de Malan, de Baden-Württemberg e do Museo de Stuttgart. Nos campamentos romanos renanos de Rothweil e a Allen na Selva Negra. Daquela, descartado por o arcaico método Willard, e sen terse universalizado aínda o de Harris, pareceume o alemán unha auténtica revelación, podéndose constatar aínda hoxe en día os parecidos entre ambos. Segunda, doble escenario de actuación simultánea, un en cada praza, xestionado a cada anseu por un subdirector, que por súa vez contaría con 5 arqueólogos, unha boa parte deles recentemente licenciados pola Universidade de Santiago de Compostela. Terceira, aportación pola empresa de sendos camións dotados das respectivas cintas transportadoras de material de recheo coa finalidade de ir evacuando a tempo e sin solución de continuidade os escombros producidos pola remoción dos estratos. Comprobara eu en Alemania a bondade e eficacia desta combinación de elementos cotean sempre nos traballos daquel xacemento do lime renano. Cuarta, aportación por parte da empresa da tecnoloxía e servicios complementarios que as circunstancias foron exixindo ao mesmo tempo que topógrafos, fotógrafos e demais achegas externas cando foran necesarias. Quinta, ausencia da data oficial para a finalización das intervencións arqueolóxicas, coa finalidade de evitar tanto presións como presas que sospeitábamos irían a vir, e viñeron, pero non foron escoitadas. E, dito que antecede, non sen medo iniciaron os traballos, pois a actuación estaba moi revolta, entre os lugueses, e mesmo na prensa local e non tan local, véndonos obrigados nos primeiros días a traballar ante masa de espectadores, por suposto non desexadas, á beira dos cadros. Cuidamos, por tanto, que ante tal ambiente non ficaría desacertada a solución de convocar unha roda de prensa semanal e ás veces entre semana, cando se produciría algún achado relevante. E acertamos, pois deste xeito foi baixando paseniño a tensión cidadá, millorando acotío a convivencia, de tal xeito que ao findar os traballos, despois de 3 meses e algo de execución, toda a prensa era amiga e a maioría dos lugueses tamén. Primeiros resultados observables. Algúna vez expresei por aí de palabra e por escrito que cando se iniciaron as excavacións no Lugo de 1986 existía unha muralla romana sen cidade daquela época, mentras que ao findar esta primeira fase de excavacións de urxencia comezou a falarse dunha cidade romana con muralla. Eso foi acontecendo pouco a pouco xa nesta primeira campaña de excavación ao compás da importancia dos achádegos que foron moitos e bons segundo imos ver brevemente. Primeiro, na Praza de Santo Domingo. Era aquí, non? Ou aquí abaixo. Así. Sí. Bueno, a Praza de Santo Domingo, Domingos, deu-nos unha serie de sorpresas. Creemos que realmente non existía nada, pero empezaron a aparecer ruínas casi inmediatamente. Pódese dividir a Praza de Santo Domingo en 2 partes, a de arriba e a de baixo, o sea, a do oriente e a do occidente. Donde había ruínas máis potentes era en o occidente, a outra estaba moi revolta. Pero, en primeiro lugar, encontramos aquí, realmente era unha gran propina, unha gran mansión. Aquí viña unha rúa, aquí hai unha canle, viña unha rúa, que alineaba de unha maneira xa o índice da cidade, do fundamento da cidade. Pero foi, sobre todo, sobresaínte que aquí había unha gran mansión que contaba con
Hipocausto, aquí temos realmente as bases dos apoios de agua para producir unha atmosfera quente, e aquí un entronque de augas de subida á piscina e baixada por a canle por donde escurría realmente as augas fecais. Isto realmente era revelador, tremendamente importante. E depois comprobamos tamén o seguinte, que isto correspondía a dous grandes salós que no seu tempo tiveran mosaico, todo mosaico. Inda nas bandas víase realmente o resto deste mosaico, incluso algúns con algunha figuración. Pero claro, o mosaico e o chao era de opus camenticium, resistente. E a sorpresa foi que o chao das grandes salós romanos era o chao que tiña a Praza de Santo Domingo aquel momento. O sea que a urbanización, a pavimentación da praza naquele intre era o fundamento o da época romana, o interior de unhas plazas. Isto realmente, claro, houve que destruílo, pero hubiera sido magnífico conservarlo. Claro, entonces xa non habría tampouco apartamentos. O lío estaba moi montado e era realmente auténticamente espinoso, moi espinoso todo aquilo. Ben, pero a parte de arriba, pois realmente encontrábase aquí o temos desnudo, bastante pouca cousa, e sobre todo de destacar unha canle que vía que viña da praza de Ferrol e que despois identificamos con un acueducto, non? O lado dala, pero isto é para outra conferencia, de quen lle corresponda, estaba o comenzo do foro. E antes do foro, o mesmo foro, o Castelo Unacue, o sea, a zona de distribución de todo aquilo. Vamos a apurar un poquinho. En cuanto a Praza do Ferrol, no que respecta a Praza do Ferrol, ninguén garantía que pudese aparecer algo interesante visto o estado de degradación no que se semellaba a Cherse. Nembargante unha rigurosa excavación en área trouxe consigo múltiples e interesantes novedades. Exhumación dunha extensiva necrópole de incineración situada ao lado sur dunha rúa romana que se achegaba ata a Porta Falsa, introducíndose tamén cara ao sur por debaixo do Parque da Deputación e dos edificios colindantes. Descubrimento tamén no lado meridional desta rúa, pero máis para o occidente, dun alfar con varios fornos e pezas cerámicas rotas, e xa con orientación meridiana, vestixo do paso do acueducto procedente do Castiñeiro, moi probablemente seguindo o trazado romano, ben que enmascarado xa polas posteriores refeitas do século XVI e XVIII. E chegados ata aquí, quero facer unha pequena pausa no relato que estou a facervos sobre este acueducto. Xa nos primeiros días da miña chegada a Lugo, lera eu que existiría un acueduto construído polo obispo izquierdo entre o Castiñeiro e a cidade, e día despois, no Argos Divina de Pallarés e Galloso, moi anterior á izquierdo, que se arranxara o acueducto que procedía da mesma paraxe con algún engadido máis. Isto, díxeme, entonces, non é só de parte do bispo izquierdo, hai algo anterior. E xurdiu de súpeto na miña mente o interrogante, e non podería ser romano xa, atendendo á importancia da cidade, o que na idade moderna aparece mentado? Xa lles contei que o ano anterior, e seguindo unha pista suxerida por Leite de Vasconcelos para outra finalidade, descobriramos o de Abobeleira, ao norte da cidade de Chaves, esta vez co preceptivo encoro reservatorio munido do dique de opus camenticium de rigor. Aquí temos, este realmente é o parte do dique, unha dos lados,
E despois, o que se fixe a excavación que está ao lado. Non tiña unha foto de color, temos que contentarnos con isto. Pasa, este é o plano do dique, unha parte por outra, plano topográfico, e desde ali viña o Specus, a canle hasta a cidade, non? Foi unha auténtica revolución porque non se conocía ningún acueducto con cal ni sin calde de Coimbra para cá. Incluso en Brácara todavía non. E isto foi unha revelación. Entonces, claro, así matinei, repetida a mesma metodoloxía para Lugo. E dado que tanto miño como rato, crin que era tamén un encoro, que tanto o miño como rato corrían por unha e outra beirada do domo xeomorfolóxico de Lugo, e entre eles non existe cauce medianeiro, pensar na existencia dun hipotético encoro de alimentación en orixe con auga de río era pura fantasía. Recorrindo aquela cos membros do meu equipo repetidas veces o traxecto entre o Castiñeiro e a cidade seguindo o acueducto no seu tramo inicial e foi daquela. E observar a presencia de Opus Signinum, unha masa romana especial, no enlucido de varios lugares da súa canle, que xa non tiven dúbidas de que o acueducto romano tiña por forza que ter iniciado tamén no Castiñeiro o seu percorrido. Pero é un encoro. Algo tivera que ler ao respecto para o caso de Chaves e veume de repente a solución. Trataríase dun acueducto de captación de auga en diversos nacentes dunha ladeira confluindo o líquido procedente de cada anseu en un ou varios depósitos comuns, e dendeles e polo Specus ou canle do acueducto achegaríase por gravedade ata o Castelo Acue ou Pilón repartidor da cidade, dado este último que se confirmaría nunha excavación posterior na marxe dereita da entrada á Rúa do Progreso. De calquera xeito sería o meu exalumno e colaborador Rubén Álvarez Asorei que no seu día se ocuparía brillantemente de mostrar estos xa máis feitos reais que hipótesis nun estudo aínda aberto a matizacións. Total, e volvendo á Praza do Ferrol, que nos demos conta nela cara a demarcación do Lugo Alto Imperial que as rúas conformaban cuadrículas urbanas, que a existencia dun alfar ao lado da que saía pola porta falsa viña a demostrar que se trataba dunha zona xa extraurbana da cidade do Alto Imperio, feito que viña a ser confirmado tamén pola presencia dunha necrópole que, como toda a romana, situábase á beira dunha rúa e á saída da cidade. Pasa. Esta é a necrópole que encontramos, é pena que non teñamos aquí a planificada total, pero todas estas son urnas de incineración. No Alto Imperio non se inhumaba, queimaban os corpos, metíanse as cinzas en tixolos e realmente tapábanse. Había incluso dedicatorias, había difisións, o sea, maldicións contra os que violaran as tumbas, apareceron moedas, porque era o pago para darche a Caronte para que pasara na barca o máis alá, cousa verdadeiramente fantástica que están realmente sin estudiar a fondo ainda, que aí hai unha mina de datos en onde podrían traballar moita xente. Ben, na Praza da Constitución. Na Praza da Constitución, pois, quedaba isto e algo máis. Un edificio cuadrangular que non sabemos de que era, o demais estaba destruído e por iso non podemos chegar a facer máis cousas. Excavaron aquí Enrique Paco Herbes, realmente, bueno, todos os materiales, todo o que sea, está almacenado, está tamén catalogada, etc., pero non podemos dicir nada máis de momento. En cuanto ás excavacións complementarias, unha vez que acabaron estas plazas, que foron surdindo en solares próximos ás plazas, podemos dicir o seguinte.
A metodoloxía aplicada daquela ás prazas de Lugo pasou a ser a norma a seguir na cidade a partir deste intre, tanto que o Concello, e sobre todo o seu alcalde, atendendo ás novas obrigas que impuña a Lei Estatal de Patrimonio o Decreto Autonómico para a protección do mesmo, concretamente, pensou en crear unha praza de arqueólogo municipal, xa que logo as construcións e reconstrucción dentro do casco histórico comenzaban a multiplicarse, tanto que xa no final da excavación das prazas públicas foron demandados os nosos servicios, en primeiro lugar, para excavar o solar do almacén Gran Bretaña ao norte do Goberno Civil e pouco despois, na mesma rúa de Armañá, outro solar de Construcións Núñez, aliñado, de alguna maneira, e pola direita, co anterior. No primeiro delos apareceron varias edificacións separadas por unha rúa perpendicular con relación á actual de Armañá, e no segundo varias estancias dunha gran mansión, dúas delas polo menos lastradas con mosaico, o máis ordinario con decoración xeométrica e o do gran salón ilustrado con representación do mito grego, xa micénico tal vez, de Dédalo e Paséfae. Interpretación que de seguida me suxeriu, previa consulta, o profesor amigo, tamén un galego, Antonio Blanco Freixeiro, a sazón catedrático de Arqueoloxía da Universidade Complutense, morreu, é un gran especialista no tema. Apareceu a semade neste mesmo solar unha árbola pequeniña dedicada a Xúpiter, pertencente, sen dúbida, a un larario doméstico, e outra serie de achadgos que non é o momento de pormenorizar. Agora ben, tras a excavación destes dous predios situados ao mesmo lado e idéntica dirección, si podemos reconstruir hipotéticamente as cuadrículas que ambas as dúas conformarían tanto máis canto que se aliñaban transversalmente paralelas ca rúa estreita a que xa se aludiu no fondo da Praza de San Domingos. Por suposto que aínda non sabíamos, como en anos vindeiros acontecerá, que infraposto a beirada esquerda da rúa de Armañá avanzaría cara ao occidente o decumano máximo da cidade romana ata chegarse a Porta Miñá e ultrapasala, apoiándose as capas do seu recheo e pavimento, seguindo o eixo central e sobre a bóveda dunha das máis monumentais cloacas da urbe. Máis tarde excavaría a Covadonga en 2 ou 3 tramos e realmente era fantástica. Anos despois, faránse excavacións importantísimas ao longo desta mesma banda viaria, atopándose na beirada sur do decumano luxosas moradas da época pavimentadas con magníficos mosaicos, conhecida unha delas hoxe en día como a Domus Oceani ou Casa dos Mosaicos, que excavou aquí Enrique González, publicou un libro que é moi gabado, engadíndoselle despois un edificio termal situado máis a interior, abranguendo incluso parte da rúa Catedral. E ata aquí as tarefas que me tocou a min de dirixir persoalmente. Mais a esta altura dos acontecementos, e xa entrando outubro, as miñas obrigas reclamaban en outro lugar, e debido a tal circunstancia foron algúns dos meus colaboradores que non me foron sustituindo atendendo sempre as indicacións que me facía, pois dende o primeiro momento pensouse en traballar todos en colaboración ca finalidade de poder ir publicando resultados por temas segundo as preferencias ou necesidade de cada cal. Con tal fin, foron generosamente destinadas varias salas do vello cárcere por o Concello de Lugo e o seu alcalde Vicente Quiroga para o almacenamento provisional de material arqueolóxico exhumado, ao mesmo tempo que para o Laboratorio Arqueolóxico de Urxencia, decisión que favoreceu extraordinariamente a limpeza, armazenamento e catalogación dos restos arqueolóxicos exentos atopados, case que morea xa. E para rematar, aquel ano, e como con os fondos traballo dos meses anteriores, foi montada na rotonda central do cárcere mesmo unha exposición dos obxectos máis relevantes obtidos nas excavacións, incluído o mosaico de Armañá, que tiñan xa trasladado aquí os técnicos do Museo de Mérida.
exposición que foi apoiada moi positivamente tanto polo alcalde de Lugo, Vicente Quiroga, como polo delegado provincial de Cultura daquela Adolfo Abel Vilela, contribuíndose desta maneira a que os lucenses comenzasen a ollar con cariño os vestixios do seu pasado xenerados con motivo das excavacións dos aparcamentos. E, cando menos o esperaba, tamén choveu para min. Que quere decir? Digo isto porque rematado 1986 e durante todo 1987 continuaron as intervencións arqueolóxicas sobre solares privados diversos da cidade, obrigatorias agora para edificación ou reedificación de novos edificios sobre os emplazamentos antigos, resultando un dos máis fértiles arqueolóxicamente falando da empresa Construcións Isauro, situado entre a Catedral e a Rúa Bispo Aguirre, no fondo da Praza Maior. Apareceron nel cortos sectores de rúas romanas, vestixios relacionados coa fabricación de vidros, estancias para olecer cotián, caso das servas domésticas con frigidarium, caldarium e posiblemente lacónicum, o sea, suadoiro, e demais elementos bañísticos, así como unha rede de paredes conformando cuadrículas á beira e por un lado e por outro de vivendas aliñadas. Era unha excavación que estaba facendo Covadonga Carreño e realmente foi premiada con o que vou a decir. Foi neste solar que se atopou un dos monumentos epigráficos máis senlleiros da cidade de Lugo. É dicir, un dos monolitos conmemoradores da fundación da cidade, enteiro en tamaño, dado que os outros dous, ou probablemente tres anteriores, foron rescatados na versión de anacos inconesos, motivo polo que nunca pudo saberse anteriormente cal tería sido a súa primitiva e auténtica función. Como xa conocedes, a miña opinión é a de que se trataría dos fitos esquineiros que marcarían o ámbito rectangular do foro promovido xa por Augusto xunto coa cidade mesma da que formaba parte, fundación que tería ocorrido por delegación de Augusto no seu legado persoal e ao mesmo tempo familiar Paulo Fabio Máximo, arredor dos anos 14-15 antes de Cristo. Hai que ter moito cuidado porque hai historiadores famosos, historiadores aficionados, que ás veces era mellor que calaran, porque realmente en círculos e en cátedras por aí temos exposto isto, e realmente os especialistas están de acordo que realmente a fundación de Lugo foi o 15 a.C., 1514, cando Augusto realizou o segundo, para Augusto III, viaxe a Hispania. Quedou en Astúrica, fundouna persoalmente e o seu legado, tamén familia Paulo Fabio Máximo, legado especial, veu a fundar, non hai unha crónica así, pero deduce dos feitos, Lugo e Brácara. En Brácara tanto lle quixeron pola fundación que nombraron patrono. E claro, cando este señor sexa legatus Augusti pro pretor, gobernador da provincia de Citerior, os bracarenses que pertenecerán xa no 3 a.C. a esa provincia, dedicanlle un ara fantástica, que está no Museo de Guimarães, dedicada a Augusto na conmemoración do seu santo. E considerano patrón. Pero se non está presente cando fixeron patrón. Por que foi? En 1975, baixo a dirección do catedrático e director do departamento, don Anxo Montenegro Duque. No mesmo ano, e por suxerencia do meu xefe mentor, incorporeime como profesor agregado á Universidade de Deusto, coidando que sería por pouco tempo, pero en realidade demoraría ali ata 6 anos completos,
teño que decir que tranquilos e ben remunerados a pesares da movida político-terrorista daquel intre. E cando despois de publicarme generosamente a Universidade 3 libros sucesivos, entre eles a tese doctoral, comunicoume o reitor da Universidade que cando se iniciara o novo curso promoveríanme a catedrático. Agradeciñe a oferta tan sugestiva, pero respostelle que acababa de facer a oposición a xunto numerario estatal e tiña xa optado a unha praza na Universidade de Alicante. Desde logo, a máis próxima a Galicia, tendo en conta que as outras dúas alternativas que ofrecía o Ministerio eran a Laguna en Tenerife e Cádiz. Non había onde escoller. E ali houbera ficado tranquilo a que a miña dona colocada nun centro de ensino medio de non ser porque yo ocultei, pero sobre todo porque a finais do primeiro ano da docencia convocouse outra praza de titular na Universidade de Oviedo. E claro, gallegos e asturianos, primos e hermanos. Segundo proclama o refrán, eu non sei se será verdade, pero xa sentía eu zoar preto os aires da nosa Rosalía. E xa dende Oviedo, o derradeiro brinco para voltar a esa terra era máis curto xa. E cando ninguén o contaba, persoalmente pensei en retirarme de Lugo, xurdiu un milagro non esperado que posibilitaba a ocasión para intentar o brinco de Marras. Era nada menos que a convocatoria dunha praza de titular de Historia Antiga na Universidade de Santiago de Compostela, convocada no BOE nun dos meses iniciais de 1987, a que optei, claro, acompañado, pero obtiven en solitario tras a pertinente oposición en 1988. Absurda oposición de todas as maneiras, porque xa era funcionario. E daquela trasladámonos a Lugo en xunio daquel mesmo ano, xa que logo, por estas mesmas datas, convocaranse unha praza de arqueólogo interino polo Concello de Lugo, que despois de algún tempo pasou a ocupar momentaneamente coa Donga Carreño, a miña dona, obténdoa de maneira definitiva ao ano seguinte e tras a oposición de rigor. E deste xeito, e remato, foi como voltou a súa terra para non alonxarse máis dela este galego errante e, por suposto, nadiña borriñoso. Durante o curso 1988-89, incorporeime, como era de espera, á Universidade de Santiago de Compostela, exercendo a miña docencia na Facultade de Xeografía e Historia ata 1994, en que me trasladei á recentemente creada Facultade de Humanidades do Campo de Lugo, efectuando a oposición definitiva a catedrático de Historia Antiga en 1999 para, a cotillo, seguir exercendo a docencia e investigación como tal nesta facultade 7 anos máis. E chegada a idade da xubilación, concedeuseme seguir como emérito nas mesmas funcións durante outros 5 anos e dende hai 3 ou 4 profesor e investigador ad honorem vitalicio. Como podes comprender, non teño queixa algunha, é só agradecemento á universidade onde aínda estou rematando de alguna maneira algunhas tarefas de investigación e incluso tomando parte nos cometidos académicos para os que se me solicita. Pero voltemos á última década do século XX, pois non nos interesa tanto a miña trayectoria docente canto a actividade investigadora que tiven a sorte e a saúde de abordar e dirixir sempre da cidade de Lugo como epicentro. Instalado nesta urbe e habilitadas polo Concello algunhas das dependencias do vello cárcere, varios dos meus colaboradores iban atopando que facer arqueolóxico nas múltiples excavacións da cidade que foron abrollando ao mesmo tempo que, acadados por uns e por outros, íbanse completando paseniño cos novos dados a forma urbis ou plano da cidade romana na súa versión máis originaria. A miña preocupación, por lo tanto, tivo moito que ver con a maneira de subsidiar a xóvenes investigadores para poder ir publicando por volumes os resultados previo ordenamento e catalogación dos materiais ata aquelas datas e sumados na medida do posible. Pero faltaron as achegas oficiais da Consellería de Cultura, sobre todo,
naquel envite que se iniciou pese ás miñas demandas, e só o Concello, aínda con Vicente Quiroga ao frente, foi quen de destinar unha partida significativa dos escasos recursos cos que entón contaba o municipio para estas cousas. Xulgamos que o máis útil e urxente sería, con aquela axuda, catalogar, fotografiar e dibuixar a enormidade de materiais ata aquelas datas e sumados xa, tarefa na que perduraron traballando varios especialistas durante un ano. Foi o que con aquela subvención se fixo, como pode comprobarse nas coleccións hoxe en día arquivadas nos estantes do Servicio de Arqueoloxía, pero bastante máis aínda é o que ficou sen facer. Por outra banda, foi nesa década derradeira do século pasado que se levaron a termo baixo a miña dirección notables intentos investigadores concretados na saída do prelo da revista Larouco, propiedade do grupo do mesmo nome que teño a honra de dirixir, na que se foron reseñando os traballos arqueolóxicos de moitos dos lugares de Galicia, pero sobre todo da cidade de Lugo. Por outra parte, a estas alturas dos acontecementos, éramos varios do grupo deste mesmo nome os que estábamos comprometidos coa elaboración de monografía de interés relacionadas coas excavacións a vida na cidade, tras ter conseguido da Fundación Barrié de la Maza a publicación gratuita e de calidade, costoume moito conseguilo, de toda unha serie de volumes sucesivos de temas romanos relacionados coa cidade de Lugo. Pero unha cousa é predicar e outra moi diferente, dar trigo. E por falta de trigo, léase sordeira das autoridades de patrimonio de varias épocas e cores, só puderon completarse unha, con aportacións diversas, pero sobre todo persoais, baixo o título Lucus Augusti, el amanecer de la ciudad, dunhas 600 páxinas, e que realmente teñen en todas as bibliotecas de Europa, para 2 anos despois sair do prelo Lucus Augusti II, la cerámica común romana de la ciudad de Lugo, que fora o tema da tese doctoral do meu exalumno e colaborador Enrique Alcorta. Aparentemente preludiando estas aparicións un cumprimento elemental dos deberes contraídos. Pero lamentablemente non pudo ser así, por falta de recursos para becarios que foran quenes de continuar a serie, con excepción da monografía de Covadonga Carreño sobre as marcas sobre terra sicilata da cidade nun dos anexos da revista Larouco e posteriormente doutras diversas protagonizadas por Enrique González ou Rubén Álvarez Azorei. Pero a estas alturas do devir investigador do urbanismo lucense e a intervención de arqueólogos profesionais na excavación da cidade foi-se ampliando e o control na aparición dos vestixios que anteriormente tiñamos deixou de ser cese. Pese aos esforzos do Servicio de Arqueoloxía e foron dispersándose por varios depósitos dentro e fora da cidade. Agora ben, a esta altura da evolutiva das excavacións arqueolóxicas da cidade, as que procurei seguir ao máximo que me permitían as circunstancias, eran outros varios os frentes investigadores persoais que me seducían, xantado noutros lugares de Galicia. De aí a colaboración naquelas datas coa editorial Hércules Edicións, de A Coruña, tras encargársenos a 2 profesores da Universidade de Santiago un grosso tomo 9 para a elaboración da historia do arte da Galicia, repartido en 2 metades. A primeira para o profesor Vázquez Varela, nas áreas de prehistoria e protohistoria, a segunda para min, co gallo de tratar da arte romana paleocristiana, na que, por suposto, foi abordado o monumento Santa Eulalia de Bóveda, ao que teño voltado en época recente, e prometo-vos que voltarei porque hai novedades. Por outra banda, en este mesmo ano de 1923, cando aínda tiña a docencia en Santiago, concurrimos a proxectos subvencionados pola Consellería de Universidades e Investigación da Xunta para nos primeiros intentos abordar un tema relacionado coas inscripcións e santuarios rupestres da época prerromana e romana, séndome concedida unha axuda por 2 anos consecutivos. E foi daquela cando
con parte de diñeiro do proxecto e unha aportación bastante xenerosa de Unión Fenosa, máis a acollida que atopamos nas cámaras municipais do norte de Portugal, que se organizou un simposio hispano-luso italiano francamente original como para convertirse nun referente do xénero, concurrindo a él uns 35 especialistas do ramo, máis os meus colaboradores próximos e non tan próximos. Algún deles están aquí e saben como foi aquel congreso original, pero precioso. Os dos primeiros días celebrouse o evento en Santiago, no Museo do Pobo Galego, ao mesmo tempo que se expuxo nunha das salas anexas unha mostra fotográfica de máis de medio cento de grandes iconos relacionadas co tema, destinándose as outras 3 xornadas a percorrer a xeito de andaina cultural un amplio espacio de territorio galaico portugués que se iniciaría na Coruña cunha visita á institución fundacional da Torre de Hércules, previa conferencia na sede de Unión Fenosa e xantar noutro do salón desta mesma empresa. E, na tardiña desta mesma xornada, cruzouse a fronteira en autobús para poder ir admirando todo o que había que ver de rupestre, que é moito, no norte de Portugal, e, sobre todo, no mundialmente famoso santuario de Panoias, do que falaremos despois de pasada, sendo recibidos en todas as cámaras despois de acesas polémicas e a beira dos monumentos, con un aprecio e un mimo para con nós que non é fácil esquecer. Comprenderán, estou a referir a Darío Villanueva, actual presidente da Real Academia da Lingua. Expliquei a situación da investigación arqueolóxica na cidade de Lugo e, ao mesmo tempo, suxerinlle de que maneira poderíamos dar a conocer a enorme importancia que como cidade romana posuía, ao abeiro tanto de que xa se conocía como do moito que acabábamos de sumar. E a resposta do reitor foi instantánea, corta e contundente. Conta con 1 millón de pesetas para organizar o evento. Eu estuve tentado a escapar por ali da alegría ou a botar un hurro, pero realmente poucas veces me ten pasado así. E máis contento que un cuco e de maneira inmediata, axudado eficazmente por os meus fiéis colaboradores, puxose en andamento a maquinaria organizadora, convidando a profesores e investigadores de diversas partes de Europa e, por suposto, da Península. En total, uns 60 conferenciantes, máis outros 300 ointes matriculados. 300. Total, 360 persoas, todo un récord, que son máis ou menos as persoas que caben no salón de acto da Facultade de Veterinaria, en donde se desenvolveron as ponencias do Congreso tras a súa inauguración polo presidente da Xunta de Galicia, daquela, don Manuel Fraga Iribarne, editándose posteriormente as actas resultantes en 2 grosos volumes de 1000 exemplares cada un, con cargo á Deputación Provincial de Lugo, a cal, tras esgotarse a tirada 2 anos despois, tivo a ben, ante a crecente demanda das actas, proceder a unha segunda edición delas. E debido a estas outras iniciativas, a cidade romana de Lugo comenzaba a ser conhecida na súa verdadeira e importante dimensión nos círculos arqueolóxicos internacionais da época. Pero semella que nos estamos esquecendo do Concello, polo que cabe preguntar que se fixo por súa iniciativa nesta ocasión. Algo verdadeiramente complementario do Congreso, a musealización da sala de exposicións Porta Miñá, na que foron expostas as mellores pezas procedentes da excavación anteriores a 1986, dotada para este intre concreto co catálogo correspondente, editado con moito primor, sendo tamén inaugurado este local no mesmo día que o Congreso polo presidente da Xunta de Galicia. Un ano despois, teríamos de festexar a boa nova da declaración da muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade, e 5 anos máis tarde a súa conmemoración lustral por parte da Deputación de Lugo,
coa celebración dun novo congreso internacional titulado Murallas Romanas en el occidente del Imperio, Lucus Augusti como paradigma, na dependencia do Museo Provincial. Coupolle a Isabel Rodá, pero sobre todo a quen vos fala, ser os coordinadores do evento, e realmente foi un éxito grande, sobre todo a publicación en un tomo moi ben preparado e sufragado por la Diputación. A inauguración de isto fíxose en Roma, na Embaixada Española ante a Santa Sede, con asistencia de moitos embaixadores, personal das embaixadas, xente de letras de universidades. Foi realmente unha noite para recordar, fantástica. E claro, empezouse tamén desta maneira a conocer cada vez máis a Lugo. E vou rematando. En canto a tarefa investigadora, tiña débedas eu intelectuais aínda coa Cámara Municipal de Chaves, para que dende facía anos estaba elaborando un libro de epigrafía que abranguía para gran parte de Galicia e norte de Portugal, que eu rotulei como a Galicia Meridional Interior. Pero a concesión dun proxecto subvencionado por parte do goberno portugués, a Cámara de Chaves, para tal fin, propiciou a súa aplicación inmediata, para o que foi necesario aínda arredondar os contidos, xa daquela bastante incompletos. De embargante, foi preciso para elo firmar un convenio entre a Universidade de Santiago de Compostela e realmente a Cámara de Chaves primeiro, e saliron estas dúas publicacións. A primeira, sobre as inscricións fontes da Galicia Meridional Interior, e a segunda, porque a debía eu, todavía a Chaves, a Cámara, con outro proxecto europeo, un libro sobre urbanismo flaviense. Pero non só en Chaves, sino que tamén en Vila Real querían que lle fixera outra cousa xa desde tempo, e entonces o Ministerio deu unha subvención ao mesmo tempo que a Cámara de Vila Real puxo o resto. E ali habíase celebrado un congreso recentemente, e entón saliu esta monografía con bastante a la dereita, aí está, sobre Panoias. Panoias é un santuario rupestre que cando vaiades por ese lado visitaino, que vale a pena, e toda a xente realmente sale encantada, moi contenta. É algo maravilloso, con inscricións, con construcións, con buratos, forma na rocha, unha cousa auténticamente importante, non? E isto xa pasou, entonces, isto empezou o século XX e propuxémonos moitas cousas, moitos proxectos, sobre todo dalle cabida aos proxectos europeos. A través da Universidade de Santiago de Compostela, da Fundación Aque Corcuín e Vianova e das Diputacións, eu fun realmente en todos eles casi o asesor científico, e empregáronse polo menos 2 ou 3 millóns de euros, non a repartir para nós, son realmente todos os socios, todas as diputacións. Con iso fíxose moito. Tanto, por exemplo, en Acueflavie tamén os portugueses participaron nas vías, porque eran as vías romanas, senón tamén no campamento de Aquis Quercuenis, no estudo da Vía Nova, no estudo da Vía 19 que pasa por Lugo. Aquí está Rubén, que realmente era a temática da súa tese doctoral que non ten feito, botollo na cara, pero realmente logrouse moito establecela por aquí, polo menos, desde Lugo hasta Astorga. Antes non, pero estamos cerca. Entonces non era nin por onde decía, nin por onde pasaba. Entón, estes proxectos ocuparon realmente casi toda a quincena primeira de este século. E realmente os proxectos foron moitos. E non solamente os proxectos,
senón a fundación, por exemplo, da Fundación Coelbuena Villanova para o campamento de Aquis, en que participa a universidade, moitas, unhas empresas, moitos membros, etc. E tamén aquí, de acordo con Darío Villanueva, se fundou o Centro de Estudios de Historia da Cidade, non? Que realmente estaba detrás de todo isto, o sea, todo isto fíxose tamén con cargo ao Centro de Estudios. Non tuvemos demasiado tempo para outras cousas, pero pretendemos que agora sea lanzado en un convenio que xa ven de lonxe para firmar co Concello a Universidade, non? Entonces, podría decir realmente moitísimas máis cousas, falar do libro de Miliarios, que pasa... Isto é outra cousa anteriormente. Bueno, este é o campamento de Aquis Kerkuenis para que nos conozcan, pero o de Miliarios, que este é un tomo grosso de cerca de 1000 páxinas que se fixo para... Continuando as inscripcións do século XIX, aquelas coleccións de inscripcións de Mommsen e Hübner, que sempre favoreceu a Academia de Berlín. E entonces a mí encomendaronme esta parcela por aquí, etc. E cando se puxo isto, pois pedín realmente ao Consello da Cultura axuda, deume 3 becas e tal, e publicou o Consello da Cultura isto. Presentou-no o profesor Gessalfeldi, e realmente pois deu unha serie de conferencias co libro por toda Europa, non? Agora estamos xa, rematamos, o segundo, que a Vía Nova deberá Asturican toda, que non vai ser menos pequena, pero que realmente supoño que está interesado, de momento, en seguir publicando o Consello da Cultura. Que quero dicir con todo isto? Pois que non estuvemos dormidos, que realmente fíxose bastantes cousas, e non só isto, senón outros tomos, como por exemplo no proxecto Redes, de onde este tomo, e aí fíxose un estudo de todo o litoral, as fontes clásicas, todo o litoral mariño, desde o Douro, desde o Porto, hasta o Finisterre, e desde o Finisterre hasta Irún. Entón, aí hai moito tamén escrito, unha aportación de unhas 150 páxinas, non só aí, senón tamén na Torre de Hércules, e fixemos avances. Como estou alargando moito xa, vou a cortar, pero supoño que todo isto, un pouco despois poderán ver, porque se publica, poderán ler con detimento. Para min é, de alguna maneira, un rendimento de contas da miña persoa, tamén do meu grupo, en estos 20 e tantos anos, ou case 30 anos que estamos aquí. Non fixemos máis porque non pudemos, ou porque o fixemos de outros lugares, non? Vontade non faltou. Medios, pois houbo medios tamén, non me queixo en absoluto, pero realmente non os suficientes como para o que se desexaba en principio. Con isto eu remato, agradezo a presencia de todos, dispoño a ser triturado con preguntas. Moitas gracias. Gracias ao profesor Rodríguez Colmenero. Bueno, non sei se hai tempo, se quere abrir un turno de un pequeno coloquio, se hai unha pregunta ou cualquier comentario que se queira facer, estamos abertos a todo. Dime. Se vería factible aparcamentos dentro da muralla hoxe en día. Aparcamentos hoxe en día, sí. Pero... Se verías factible os aparcamentos da muralla hoxe en día, dentro da muralla. Pero, bueno, é que o que non sei é porque o pregunta, porque claro, hai unha teima de
de que a muralla tuvo as habitacións vidros, non? Aparcamentos dentro da muralla. Che pregunta se é factible, se tú ves factible os aparcamentos dentro da muralla. No casco interior da muralla, como se fixeron no seu momento no 86. Pero apartamento... Aparcamentos. Aparcamentos na muralla. Dentro da muralla. Dentro do recinto urbano. Claro. Bueno. É que claro, como hizo dentro da muralla, dice que no, porque hai realmente aquel noso historiador Molina, que por aquí decía que realmente había apartamentos, pero na muralla mesmo, nas torres, e hasta se vían cristais por ali, o sea, vidros. Eu creo que era eso, a ver, ou tamén a veces os teleiros son tremendos, non? Collen a muralla, plantan allí originalmente cousa. Bueno, pois se me parece ben ou mal, entonces a min non me parecía nada, non? E non me parecía nada, realmente vese que os aparcamentos son necesarios. Fora e dentro é unha cousa de capacidade. Dentro da muralla, hombre, pois eu se realmente en aquel momento me consulta como consultaron a outros arqueólogos se era mellor facelos ou non dadas as circunstancias, houbera dito que non. Ahora ben, unha vez que o pastel está aberto e non hai retroceso, o que hai é que dialogar e tratar de facer o menor ruido posible e que salgan as cousas por menos científicas o mellor de todos. Nos meus informes, cando realmente había que facer depois cada excavación, a opción era sempre conservar. Se sugiere que esto tiene que ser conservado, etc. Xa sabías que realmente eso non iba a ser conservado, porque realmente había, en aquel momento, non nos obligaban, pero realmente ese sería o deseo. Entonces, claro, a veces o mellor, o óptimo enemigo do bo. Esa é unha cousa para discutir moito. Incluso nas actuais circunstancias, pero vemos que están surdindo en todas as ciudades aparcamentos, pues en fin, incluso a distancia por todos os sitios. Porque o problema dos transportes vemos que é gigantesco, ¿no? En eso xa ten os urbanistas e os enxeñeiros teñen a palabra. Eu non sei se contestei a pregunta, pero se me... Sí. Algúnha cousa máis? Sí. Non hai un micrófono, claro, que non... Dice si durante as excavacións houve algún problema de manipulación ou influencias externas durante as excavacións. Durante as excavacións? Non, a mí ninguén me dixo nada, foi realmente cumpliron, estos son testigos, o meu equipo, cumpliron con todo o que dixeron, todo o que se exigiu, e realmente únicamente teño que falar ben. Non por tal, senón que algunha cousa o viste por aí, pois en fin, víase que algunha vez por parte da empresa metíanche presa, claro, unha vez hombres o tal e cual, 2 ou 3 veces, bueno, e agora digo vos, a un encargado dixenlle, bueno, cando acaban, pronto, xa acabaremos, e unha vez isto... foi así, dixenlle, como me sigas molestando un pouquiño con isto, non vamos a tardar un mes, vamos a tardar 3 máis. Acabouse. Está contestado? Bueno, ¿vai? Só unha anécdota, se me permitís sobre eso. Hai unha leyenda de que alguna vez hubo un intento de trabajar de noche por parte de la empresa, pero bueno, no sé, tampoco me quiero preguntar. De la empresa? No sé. Deprisa, pero o noso equipo. No, pero no por usted, digo, por la empresa trabajando unas horas que no era... Bueno. Puede. Mira, o único que te podo decir é o seguinte. Yo, Quique, Enrique e todos,
Cando chegamos aquí, había unha plaza de Santo Domingo que estaba máis ou menos tal, cunha cata ou dúas empezadas, habían abandonado, pero bueno, unhas catas ben feitas, dúas ou tres, un compañeiro que temos tal, pero por que se marchou? Non o sei, non quero. Na praza de Ferrol había vivido Mirabella, un tal Mirabella, un profesor italiano, que lle había dito que estaba uns árboles, os paulonios, habían arrancado os paulonios, e claro, a terra, aquilo non necesita estratos, os que arrancan os árboles non miran ali se é o primeiro nivel ou o segundo. Entón estaba feito aquilo un tal. Tanto é así que lle había dito que aquilo que non se vía, o sea, a Plaza de Ferrol, xa nin os arqueólogos, isto decían nada, porque aquilo xa se, dixen, non, isto, o que acabo de decir, ou se cuadricula, e se escava con metodoloxía, aunque este revolto todo. No, perdón, pois van tal. Aparece unha necrópoli fantástica, apareceron os fornos, apareceu o acueducto, e outras moitísimas cousas que tal. Eso foi a resposta. Entonces, efectivamente, isto... Ahora, que se traballaron de noite, non sei. O que sí vimos cando chegámonos é que aquí na Constitución había unha praza arrasada e un cacho dunha casa que excavaron estes que era o residuo. Que no fixo, que pasou? Había ali unha necrópoli antes, como dicen, eu non vin nin os restos, o que si testifico que realmente aquilo estaba excavado. De noite, de día, ou luns ou martes, non sabemos. Si podo hacer unha pregunta máis. Sí. El total de restos que aparecieron, non sei si usted tiene esta información, porque igual non es moi fácil, pero pudiera dar un porcentaje, ¿qué porcentaje de ellos están sin exponer por falta de espacio o por mala gestión para non haberlos expuesto? Mira, na investigación arqueolóxica, claro, que é investigación, a veces non ten moito que ver ca estética, non? Por que digo isto? Porque nas exposicións, todos, sempre se pon o millor, o que é relevante. Entón confundimos, a xente confunde con a totalidade coa singularidade. Entón, os singulares son determinados monumentos, etc., pero hai moito máis. O estudio científico dunha excavación abarca todos os aspectos, desde os osos, entendido, análisis de terras, análisis de tal, porque non son só os obxectos, é a vida das persoas. Entón, iso hai que tratar de, o máis posible, obtelo por diversos procedimentos, hoxe en día é unha cousa complicada, non? Entón, hai unha serie de aspectos nunha excavación moi diversos. As cerámicas, por exemplo, as pedras, os granitos, as formas, os ferros, que se hai ouro, que se hai plata, que se aquilo se fixo, que se aleación, o sea, todo un panorama de ciencia que hai que desenvolver, non? Entón, claro, primeiro, os materiais hai que estudiarlos individualmente, prepararlos. Cuando estén limpos, cuando estén preparados, etc., é cando realmente empeza o estudio, por sectores. Pero os obxectos arqueolóxicos non son para lucirse por si mesmos. Hai a vertente museística e hai a vertente investigadora. Todo o que apareceu de restos é o que fai historia, xunto coas fontes escritas. Entón, é cando realmente temos a balanza por un lado e por outro. Entón, claro, dime, como se fai iso? Bueno, pois desde que se fai a excavación, iso catalógase, ten un signo, ten realmente unha sigla, que será ese cacho de cerámica ou ferro que sea, reconocible sempre, ou mirar as libretas do diario, todas estas cosas. Entón, é a técnica de excavación, non? Pero despois, xa a investigación pode moi ben facela outro cos datos que lle suministran. Eu recordo, por exemplo, que en Stuttgart, por exemplo, en Alemania, o director das excavacións non publicaba. E o que publicaban eran os técnicos que estaban no museo neste departamento. Pero que recibían
todos materiais realmente esgarrolados, como solíamos decir aquí. Sí, perdón, de todas formas, igual no fui muy directo con la pregunta. Yo lo que me refería es si hay muchos o si la mayor parte de todos los restos que fueron catalogados Sí. de las excavaciones, si la mayoría están sin exponer, si una buena parte... Sí, bueno, muy bien. Eso, sí, después están todos almacenados, ¿no? Ahora, ¿dónde? Pues 1986 seguido aquí, ¿no? No Concello. Pero claro, a obriga dos arqueólogos é decirlle a Xunta onde quer que os deposite. Entonces, en moitos sitios, como no museo, non teñen xa espacio. Entonces, poden decirlle que no Museo de Viladonga ou nunha sala ordenada, o que sea, no. Entón, claro, aí está o problema, no? Que sería bo? Que estuvera todo xunto. Pero entón, xunto que a cidade inteira, que teña un único almacén dos restos. Eso sería o ideal. No, eso é moi complejo, o sea que... Pero falta de espacio é unha gran causante de non estar máis... os que realmente facíamos aquí, si están todos catalogados, ¿no? Por lo menos entonces, e despois seguindo sendo catalogados, de maneira que cualquiera queira facer unha cousa tal, pues pide permiso, daño e tal. Aunque tenemos un tesoro, pero todavía non sacamos, ¿no? Hola, boa noite. Quería preguntarlle se algún deses restos son prerromanos ou son todos romanos os que están guardados. E máis concretamente, gustaríame preguntarlle a súa opinión sobre se a cidade romana foi construída sobre un castro ou... Bueno, xa te entendo, sí, bueno. Vamos a ver. Esa é unha pregunta moi bonita e moi capciosa. E digo por o siguiente. Ustedes non saben que dícese Brácara Augusta, Astúrica Augusta e Lucus Augusti, non Augusta. Que quere decir o genitivo? De posesión. Lugo de Augusto. É que é un lucus? Un lucus é un santuario forestal. E lucus é unha claridade no medio dun bosque. Esta é a etimoloxía. Pero o bosque tamén. Entonces, todos os grandes lucus, santuarios, vegetais, etc., había moitos máis en Europa, ¿no? E con este nome. E o que sospeito, solo sospeito, non podo decir, é que cando se elixe Lugo, posiblemente para acampamento, temos todas as probabilidades, ainda que non chegamos ao jaque mate do exército romano, cando se funda a cidade de Lugo, para min, o feito de decir Lucus Augusti, Luco de Augusto, é contrapoñelo a un lucus indígena que xa está aquí. Explícome, non? O sea, aquí hai un lucus, non quero destruílo, Roma nunca suplantaba, senón que realmente iba a unión, iba a realmente convivir con, e realmente isto sería xunto ao lucus indígena o lucus de Augusto. Pero ven a pregunta siguiente, é onde estaba? Pois mira, pode ser ao redor dun castro, por exemplo, alá na Peringalla, que se escavou un castro e esa cousa, hai defensas, hai tal, non fai falla que sea moi grande nin enorme. O sea que podía ser un auténtico lucus. Claro, aparte de eso que comenta, que me parece moi interesante, bueno, Lug é unha divinidade celta, hai autores que consideran que vende aí o nome de Lugo. Eu referíame a si arqueolóxicamente atoparon evidencias de que no sustrato por debaixo do romano houbo algo prehistórico, prerromano. Mira, unha cousa, se non é así, por exemplo, vamos, non se encontrou, de momento non encontramos nada. Por exemplo, polo menos nós, que debaixo do estrato romano haxa un estrato indígena, salvo nun sitio en donde dubidamos, que é en Recatelo. Naqueles anos primeiros, tuvo unha excavación que fixo Paco Herbes, ali, e encontrou, xunto con muros, nun nivel máis profundo,
o que poden ser plantas de cabaña, circulares, grandes cabañas. Entonces, claro, xa entonces lo plantexamos, e isto é un castro, aquí, un castro en llanura, pero como é isto tal? A min, porque claro, non continuamos ca excavación, entonces, só por iso, non podemos decir, eu o que sospeito é que, cando se fundou a cidade de Lugo, unha cousa é a fundación xurídica, e outra cousa é a población. Entón, quen compón a población? A unidade militar que está construindo aquí e aquí no Ambiental, aquí hai unha lápida que fala de un príncipe, dun príncipe. Quen é este príncipe? De onde ven? Un xefe, posiblemente, da tribu que era realmente a dona de este gran territorio desde aquí hasta cerca do mar. Entón, claro, veñen realmente os príncipes porque Roma favorecellos para que poblen as novas cidades. Porque se ven o príncipe, ven moitos máis indígenas a poblala. Entón, eu que sospeitei era que posiblemente os que chegan da aldea, en primeiro momento, non teñen modelos e entón fan a casa na cidade como a tiñan na aldea. Entón, que esas cabañas circulares que encontramos aí sea un barrio de indígenas emigrados que despois transformanse porque na parte de arriba hai muros cuadrangulares, etc., xa a moda romana. Vemos aí quizá unha evolución clara. Sería moi bonito encontrarlo. E digo, pode estar en cualquier castro. Ese, por exemplo, aparece, pero non está tan longe de aquí que non poda ser, o sea que podría. Pero teñen que fazer máis excavación, non? Algo máis? Bueno, pois como se agora damos por rematado o acto, emprazos a todos a próxima charla que tendrá lugar o día 15 de marzo, na que nos falará Covadonga Carreño sobre as excavacións durante a etapa da petrolización nos anos 98 e 99. Moitas gracias.